Expo Ourense organiza unha nova edición do seu Simposio Internacional sobre Enerxías Renovables, que unha vez máis estará centrado en analizar casos de éxito en arquitectura sostible e na presentación de innovacións nos sistemas de captación de enerxía. Este simposio está centrado unha vez máis na arquitectura sostible e presentará casos de éxito, tanto nacionais como internacionais, coa participación de 8 relatores de España, Suecia e Suíza. Trátase dunha cita xa moi consolidada no noso calendario, levamos xa 17 edicións e tamén unha das principais accións formativas que organiza Expo Ourense ao longo do ano. Celebrarase no recinto feiral o vindeiro xoves 30 de maio pola mañá. Uno de los primeros ponentes es Julián Mingo, de la empresa Icon, que a lo mejor no nos suena mucho, pero la empresa Icon es una empresa de ingeniería con 87.000 empleados que cotiza en bolsa y que hace obras por todo el mundo, de los arquitectos más famosos que hay hoy en la actualidad. Viene gente desde Suecia. El doctor Acuña es ya no una referencia a nivel europeo, es una referencia a nivel mundial. Es profesor de la Universidad KTH, una de las universidades más importantes a nivel mundial, es profesor en una universidad de Noruega y además es director gerente de Vendal Green, que es una de las empresas más importantes a nivel de ingeniería en Suecia. A primeira parte do programa céntrase en arquitectura sostible e a segunda estará enfocada aos novos sistemas de captación de enerxía. Os que somos profesionales, por outra parte do sector, xa o temos como un marco de referencia. A Xunta de Galicia ten un papel proactivo no proceso de transformación para avanzar cara a un novo modelo productivo que poña a sostibilidade no centro. Así, compre lembrar que hai 2 anos puxose en marcha a Alianza Galega polo Clima, que conta xa con 120 entidades adheridas. A asistencia é gratuíta, pero precisa de inscripción previa a través da web de www.expourense.org.